se lucha el sendero en mi noche sin fortuna, iluminando mi cielo como un ratito claro de luna, ratito de luna blanca, ilumina si camino, amor si me basta de querer, calculando que la gente solo se espera, que la ropa de sí, y la mujer que de mi suerte, segura de mí, ella es el partir sufrir. Ya que para cebar mi cariño tan sincero solo conseguías que lo menor nunca más. Beberá que me trae aroma de recuerdo y no me pida que me caeré y tú no sabes lo que siento, que te has hecho herida en mi sentimiento.
que pon en atención os apóstolos. Dice que estaban pechados o primeiro día da semana. O primeiro día da semana por xudeus e o domingo. Estaban pechados por medo aos xudeus, e con un complexo de culpabilidade tremendo. Entonces, Jesús quere nos poñer tamén a nos en atención. Cando non nos pechamos e non nos relacionamos cos demais, pois esmorecemos, empobrecemos. O de outro, a outra, é unha riqueza para nós. A outra, o outro, coa súa ideoloxía, coa súa forma de ser, coas súas aficións, coa súa raza, coa súa situación social, é unha riqueza para nós. Sempre cae ese respeto. Está vivo. Está vivo.